Bueno, boas tardes. Vamos dar comezo a esta convocatoria extraordinaria urxente. O motivo é a urxencia e a importancia dos asuntos a tratar cos seguintes puntos da orde do día. O primeiro punto sería a declaración de urxencia da sesión, que vamos a votar agora. O punto número 2 sería expediente 245/2025, un recoñecemento extrajudicial de crédito. E o punto número 3 sería o expediente 268/2025, modificación de créditos. Vamos a votar a declaración de urxencia desta sesión. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería expediente 245/2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois a vista da documentación que obra no expediente desta proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito, faise constar a instancia e providencia desta alcaldía a existencia de obrigas económicas pendentes de pago ou pendentes de imputación orzamentaria adquiridas no exercicio 2024, cuyo importe ascende a 855.650,2 céntimos. Faise constar, ademais, que estas obrigas económicas considéranse indebidamente adquiridas por non existir créditos suficientes no exercicio 2024, posto que non entrou en vigor o expediente de modificación de créditos aprobado inicialmente no exercicio anterior, e solicítase que se emitan aqueles informes que resulten preceptivos, tanto dende o punto de vista xurídico como o punto de vista da intervención, e que se eleven a proposta sobre o título xurídico que permitirá a aplicación ao orzamento da obriga a través do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. Tanto no informe xurídico como no informe de intervención que completa este expediente, faise constar que no caso de revisión de oficio, a anulación dos actos e obrigas contraídas tendrían consecuencias desproporcionadas. Faise constar, ademais, que quedou acreditado mediante facturas, certificacións e demais que se realizaron realmente estas prestacións e que debe de primar os principios de equidade e boa fe xunto ao respeto aos dereitos dos terceiros, neste caso proveedores. Queda acreditado, por tanto, que existen razóns de interés público e aconsellase manter os actos sin anulalos e, por tanto, formalizar un expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. En base a todo o exposto anteriormente, sendo o Pleno Municipal o órgano competente para a aprobación do devandito expediente, proponse: en primeiro lugar, aprobar, á vista dos informes emitidos anteriormente, a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas da prestación referida pertencente ao exercicio 2024, e cuya liquidación ascende a cantidade de 855.650,2 céntimos, por considerar que existen razóns de interés público que aconsellan non acudir á vía da revisión de oficio polos graves perxuicios que isto pudera ocasionar e que afectaría ao bo funcionamento dos servicios. E, en segundo lugar, aprobar o recoñecemento extrajudicial dos créditos, cuyo detalle consta no expediente por un importe total de 855.650,2 céntimos correspondentes ao exercicio 2024 e a aplicar neste exercicio con cargo a cada unha das partidas orzamentarias que así mesmo figuran detalladas no propio expediente. Gracias, Vane. ¿Alguna aclaración, observación por parte de SOE? Sí, gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Temos que decir que no punto de hoxe que se trae a este pleno non debería formar parte da normalidade política dun concello que funcione con rigor. O que estamos a debater é un recoñecemento extrajudicial de créditos por un importe elevado correspondente a gastos realizados no ano 2024. Hai que deixar moi claro que o recoñecemento extrajudicial de crédito é un instrumento excepcional pensado para situacións moi concretas onde aquí, pois, non debería ser o que deberíamos estar debatendo hoxe. Isto non o digo eu como opinión, é o veñen a decir os documentos e os informes que se aportan para este punto que temos nós. Por tanto, estamos ante unha constatación de que a xestión orzamentaria fallou. É o que debe saber todo o veciño que estamos, por lo tanto, en decembro de 2025, dándolle validade legal o pago de facturas de 2024 e gastando recursos públicos para isto.
Se analizamos o contido das facturas incluídas neste recoñecemento, temos que volver a decir o mesmo que xa dixemos noutras ocasións. Estamos repetindo moito neste aspecto. Non pola nosa responsabilidade, porque temos que facelo, e se debe recordar aquí, non estamos ante gastos extraordinarios nin imprevistos, o que aparece na relación de facturas son gastos correntes, gastos estruturais, perfectamente previsibles, actividades recorrentes de gastos que se repiten mes a mes e ano tras ano que deberían estar correctamente previstos no orzamento, como xa dixemos tamén no caso da modificación de crédito do mes pasado de novembro. Por tanto, o debate non é se hai que autorizar o recoñecemento contable da obriga. O máis importante aquí é saber por que chegamos a esta situación. Isto ben precedido dun modelo de mala xestión continuada, como sabemos, unha modificación de crédito fallida, que se negou, por certo, durante meses, orzamentos que non chegan e despois chegan tarde, outra modificación de crédito que inclúe a anterior. E agora este recoñecemento extrajudicial que nos devolve outra vez a erros do 2024. Temos un pleno municipal atrapado, creemos nós nun laberinto de expedientes, modificacións, parches, regularizacións, mentras a xestión real está quedando, sobre todo, pois neste segundo semestre do ano en segundo plano. E pleno tras pleno vimos a falar de cuestións que non deberían formar parte do debate político habitual. Estamos recoñecendo oficialmente que se gastou sen respaldo orzamentario correcto, que agora hai que correxilo. E tamén estamos destinando recursos a regularizar o pasado e non a planificar o futuro, que é o que deberíamos estar facendo neste plenario. Desde o noso grupo non podemos normalizar unha forma de gobernar baseada nesta improvisación permanente, e por todo isto, porque ademais volve a ser evidente o fracaso na xestión orzamentaria, recoñecido polos propios documentos, como dixen antes, que porto este equipo de goberno ao punto da orde do día, e por responsabilidade e por respecto aos proveedores imos absternos igual que fixemos coa modificación de crédito do día 6 de novembro e igual que fixemos o ano pasado en decembro de 2024. Gracias. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Bueno, como ven, boas tardes ou boas noites. Como ben dixo Javier, o recoñecemento extrajudicial de crédito por un importe moi elevado, 855.650, correspondente ás obrigas do exercicio 2024, e compre dicilo con claridade desde o inicio, un REC deste volumen non é un erro puntual, é unha forma de gobernar, consecuencia directa dunha mala planificación orzamentaria, dunha falla grave do control na xestión de gasto. Aquí estamos a falar de gastos realizados sen crédito suficiente no exercicio 2024, tal e como dixemos na modificación de crédito, gastastes o que tiñades e o que non tiñades. E agora se nos ven ao pleno a pedirnos que regularicemos isto a posteriori. Isto significa que alguén decidiu gastar sabendo que non había cobertura orzamentaria, e iso é unha cuestión política de primeira orden. O goberno insiste en que este procedimento é necesario para non perxudicar a proveedores ou ao funcionamento dos servicios, e ninguén o discute, pero o problema non é pagar, o problema é como se chegou a esta situación, porque se está empezando a normalizar gobernar primeiro gastando e logo regularizalo. Ademais, neste expediente inclúese non só as obrigas pendentes de pagamento, senón tamén as facturas do exercicio 2024 xa pagadas e pendentes de aplicación orzamentaria, algo especialmente grave dende o punto de vista do control interno e da fiscalización do gasto público. Dende Somos de Badumia xa advertimos nas alegacións á modificación de crédito do 1/2025 de que estaban mesturados a obriga do exercicio pechado con procedimentos que non eran os axeitados. Hoxe, este REC confirma que aquela advertencia era certa. Ademais, unha cuestión fundamental que non se pode obviar, o tempo e a hora de procedimento. Se este recoñecemento extrajudicial se tivese traído a pleno en xaneiro, e no seu caso completase cunha modificación de crédito, o asunto estaría resolto antes de entroido. Pero non se fixo así. O que tivemos aquí foi unha concelleira que pleno tras pleno falaba de traer a pleno unhas alegacións a unha modificación de crédito que decaeu o 31 de decembro. Enredando o procedimento, perdendo tempo e complicando innecesariamente a tramitación, no canto de optar pola vía máis rápida, clara e perfectamente legal. Todo isto, ao noso xuicio, non se pode admitir.
porque a orde lóxica legal é clara. Primeiro, delimitar correctamente as obrigas correspondentes ao exercicio pechado. Segundo, tramitarse procede un recoñecemento extrajudicial de crédito completo e autónomo. E se non existe crédito suficiente, acudir a unha modificación de crédito. E convén lembrar algo importante: para todo isto non era necesario aprobar un orzamento, polo que se podía ter feito perfectamente en xaneiro. Traer hoxe este recoñecemento extrajudicial sen ter resolta previamente a modificación que supuestamente vai ligado, invire a lógica legal do procedimento e supón asumir un risco xurídico innecesario para este pleno. Por todo exposto, o noso voto vai ser en contra e solicitamos expresamente que conste en ata que ao noso xuicio este procedimento está cheo de irregularidades, tanto pola forma en que se chegou a esta situación como pola orde seguida na súa tramitación. Unha aclaración, observación. Vanessa. Pois, efectivamente, tal como comentabades, creo que os dous estamos nun punto de aprobación dun expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito que non supón un debate político. O debate político quizás estaría nunha modificación de crédito anterior ou de todos os plenos anteriores e non en este instrumento que xurídicamente, dende o punto de vista da xestión municipal, é ao día de hoxe a solución ou unha das solucións a menos lesiva, en este caso para os terceiros, para executar. Con respecto ao procedimento que apunta Sergio, que ao teu entender, primeiro había que delimitar obrigas de exercicios pechados, despois facer un expediente de reconocimiento extrajudicial, despois facer un expediente de modificación de crédito, e despois te contradices dicindo que non ten moito sentido, se non está a modificación de crédito realmente aprobado, traer hoxe aquí este reconocimento extrajudicial de créditos que foi co que finalizaches a túa intervención. Entonces, aclárate, primeiro vai o expediente de reconocimento extrajudicial ou primeiro vai a modificación de crédito? É moi fácil decir que este problema en xaneiro podía estar resolto cando para facer unha modificación de crédito tes que ir contra un remanente, non sei se o sabes, pero a hora de facer un expediente de modificación de crédito tes que ir contra un remanente líquido de tesourería do exercicio anterior. No mes de febreiro, por desgracia, non tiñamos o remanente líquido de tesourería calculado do 2024. O que se estuvo facendo, o esforzo económico que fixo o Departamento Económico deste Concello foi intentar pechar o 2024 o antes posible para saber que remanente líquido de tesourería tiñamos para poder facer unha modificación de crédito acorde a ese remanente líquido de tesourería, porque podría pasar que tiveramos un remanente inferior a os importes necesarios da modificación de crédito. Entonces, é moi fácil aquí lanzar globos onda ao aire, pero hai que saber un pouco de xestión municipal, e saber un pouco cales son os trámites, e saber un pouco con cargo a que se van facendo todos estes pasos. Entonces, o procedimento que se fixo, xa o expliquei en plenos anteriores, é unha pena que non estés realmente cando tes que estar nestes plenos, porque despois vese que tampouco non os debes de escoitar, porque creo que recalquei bastantes veces este tema. O que pretendíamos facendo unha modificación de crédito primeiro era asegurarnos que tiñamos un remanente líquido de tesourería que permitira facer esa modificación de crédito, e despois o que se fixo foi aprobar o orzamento, neste caso do 2025, que viñamos con un presuposto prorrogado, para axustar os gastos reais e as inversións deste ano a este procedimento. Nada máis. Gracias, Vane. Xa se terminaron as intervencións. Aparte, podía dicir algunha cousa, pero vou a deixarlo así. Pasamos a votar este punto número 2 da orde do día, que é o expediente 245/2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 7 votos a favor, 1 en contra e 2 abstencións. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é o expediente 268/2025, modificación de crédito. E a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois, segundo consta no expediente deste punto que nos ocupa neste pleno municipal,
En sesión ordinaria celebrado o 6 de novembro de 2025 adoptouse un acordo de aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/2025 mediante a modalidade de suplemento de crédito mediante a fórmula de créditos extraordinarios dentro do presuposto prorrogado actualmente vixente. Consta, ademais, no expediente documentación que acredita que mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia no boletín número 215 de data 10 de novembro de 2025 estivo por tanto exposto ao público de bandito expediente durante 15 días de acordo co disposto nos artículos 177.2 e 179.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, co cal douselle publicidade estivo en exposición pública. Segundo consta, ademais, certificado de Secretaría, únicamente se presentou unha alegación ao expediente de modificación de crédito durante o plazo de exposición pública. Esta alegación presentou na con data 28 de novembro de 2025 don José Enrique Ouviña Lago, en calidade de representante legal do partido Somos Ribadumia. En dito escrito de alegación solicítase que se constate que a modificación 1/2025 incluye tanto as obrigas correspondentes ao 2024 como que se faga constar ou que se diga que non existe expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos e que se emende o expediente e se promova o correspondente recoñecemento e que mentre non se completa a tramitación se suspenda a aprobación definitiva do expediente de modificación de créditos. Figura no expediente certificado da secretaria e interventora dando resposta a este escrito de alegacións presentado por parte de Somos Ribadumias e no que se collen, entre outros, os seguintes extremos. Que xa se emitira informe por parte da Secretaría de Intervención con data 6 de novembro de 2025 no que se indicaba que segundo o que consta no informe xurídico que se une en aquel momento o expediente de modificación de crédito, as tramitacións das modificacións de créditos veñen reguladas nos artículos 169, 70, 172 e 177 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais aprobado no Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo e que os acordos de recoñecemento extrajudicial de créditos veñen regulados no Real Decreto 500/1990 do 20 de abril. Que así mesmo, no devandito informe e na memoria do expediente, xa se facía constar co expediente de modificación de créditos 1/2025 que se tramitaba sobre o presuposto municipal actualmente vixente, que é o prorrogado do 2024, que adoptaba a modalidade de suplemento de crédito mediante a fórmula de créditos extraordinarios, de acordo co detallo que se unía na memoria, e que unha das xustificacións do mesmo, entre outras, é a de dotar a consignación suficiente ás partidas do orzamento prorrogado vixente neste momento que se indican no mesmo para poder aplicar as partidas que se atopan como partidas pendentes de aplicación ao final do exercicio anterior. É dicir, que coa aprobación do expediente, o que se pretendía era dotar de consignación as partidas afectadas para, posteriormente, recoñecer extrajudicialmente os créditos que correspondan ao exercicio do 2024, xa que non sería posible recoñecer ditos créditos e aplicalos ao exercicio corrente se non existía consignación nas partidas. Como xa se indicaba no informe e tal como se explicou durante a celebración do Pleno, enténdese que non existe irregularidade algunha ao aprobar o expediente de modificación de créditos para dotar primeiro as partidas e posteriormente adoptar acordo para a aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial. Se ben, con cargo ás partidas que se modifican mediante o presente expediente da modificación, non se poderán imputar os créditos de exercicio anterior en tanto non se adopte o acordo de recoñecemento extrajudicial, considerándose que se poden tramitar como acordos independentes. Por todo o anterior, se informa, recordo sempre que non é unha exposición de motivos deste equipo de goberno, unha exposición de motivos do Departamento Técnico deste Concello. Por todo o anterior, se informa por parte de Intervención e Secretaría que se procede a adoptar o acordo de recoñecemento extrajudicial de crédito, tal como xa se indicaba no seu informe anterior, e na súa consecuencia continuar coa aprobación definitiva do expediente de modificación de créditos 1/2025 aprobado inicialmente en sesión plenaria celebrado polo Pleno do 6 do 11 do 2025. Aínda que
o Pleno fai un recordatorio de que é o Pleno quen adoptará o acordo que estime pertinente. Á vista dos anteriores antecedentes e tendo en conta a normativa de aplicación, considérase que o expediente se está tramitando conforme a legislación aplicada, procedendo a súa aprobación polo Pleno de conformidade co artigo 22.2 e, polo tanto, sométese a votación a seguinte proposta de resolución. En primer lugar, desestimar a alegación presentado, dado que xa como se indicaba no informe de intervención de data 6 de 11 de 2025 e consta na acta de sesión ordinaria celebrada desa fecha, o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aunque fai referencia a esta alegación, se considera que non ten que tramitarse conxuntamente a aprobación inicial do expediente de modificación e xa se está tramitando este expediente. En segundo lugar, aprobar con carácter definitivo o expediente de modificación de créditos número 1/2025 do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito baixo créditos extraordinarios financiado con cargo ao remanente líquido de tesourería cos datos que constan no acordo de aprobación inicial. Gracias, Vanessa. Alguna aclaración ou observación por parte de SOE? Sí, gracias, alcalde. Vou ser moi breve porque este punto final tamén está relacionado co anterior. Pois nós non xeramos a alegación e xa fixemos o debate que tiñamos que facer con respecto ao documento inicial. Que sí quería facer unha aclaración referindo, porque me parece importante matizar algunhas cousas. Dixo a portavoz do Partido Popular que non debería xerar debate político o anterior punto, e digo porque están relacionados. Se hai un recoñecemento extrajudicial de crédito é porque algo fallou, neste caso a xestión. Non só debe haber debate político, senón que é obrigatorio que o haxa, por eso estamos aquí. Todos, vos, nós e todos os que estamos convocados. Con respecto ao punto en concreto, simplemente decir que a noso modo de ver esta resolución non resolve o problema, simplemente o pecha, porque non estamos vendo ningún tipo de autocrítica e non hai garantías de que isto se volva a repetirse ou non. É dicir, insistir en que hoxe tiñamos que estar aprobando os orzamentos de 2026 aquí e non a voltas con este tipo de cuestións que teñen unha orixe política, sí. Mais nada, por coherencia, o sentido do voto, igual que fixemos e dixemos antes, e por coherencia co punto do orde do día do 6 de novembro, votaremos abstención tamén. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Primeiro, gustaríame pedirche, Vanessa, un poquinho de respeto institucional, porque dixeches que non teño idea de xestión municipal e non foi a min a quen lle tumbaron unha modificación de crédito, foi a ti e a ese goberno. Entonces, bueno, un poquinho de respeto. Neste punto, debatemos a resolución das alegacións presentadas por Somos Ribadumia a modificación de crédito. Vale. O primeiro que hai que dicir é que resolver as alegacións non é reiterar trámites ni reproducir informes, senón dar unha resposta xurídica motivada tal e como exixe expresamente o artículo 35 da Lei 39/2015 do Procedemento Administrativo Común. O que se nos trae hoxe aquí non cumpre esa exixencia. A resposta ás alegacións limítase a repetir que o expediente está correctamente tramitado, sen entrar no fondo do problema que se expuxo, que non era formal, senón material e procedimental. No propio expediente recoñecedes que exixen obrigas correspondentes ao exercicio 2024 que foron indebidamente adquiridas, é dicir, sen crédito suficiente. Esas obrigas, según a normativa orzamentaria vixente, non poden, repito, incorporarse a unha modificación de crédito ordinaria sin un recoñecemento extrajudicial previo. Isto non é unha opinión política ni unha interpretación interesada. Dio a propia lei e dixo o propio Concello cando hoxe trae a este pleno un REC correspondente a esas obrigas. Malia todo isto, preténdese agora aprobar definitivamente a modificación de crédito sen corrixir o erro de orixe, mantendo o procedimento que xa estaba viciado. Está claro que este goberno, con tal de non admitir un erro, é capaz de calquer cousa, mesmo de aprobar unha modificación de crédito vulnerando o procedimento legalmente establecido. E por todo exposto, dende Somos Ribadumia mantemos o noso rexeitamento da desestimación das alegacións e a aprobación definitiva da modificación de crédito e solicitamos expresamente que conste en acta que advertimos da incorrecta resolución das alegacións da vulneración tamén do procedimento e que tamén conste que dende Somos Ribadumia nos reservamos o dereito de adoptar outras medidas, se así o vemos oportuno. Unha aclaración, Vanessa.
En primer lugar, creo que non che faltei o respeto tratándote de ignorante, porque nunca creo que utilicei esa palabra para dirixirme nin a ti, nin creo que a ningún compañeiro desta corporación municipal. Segura. O que sí puden decir e dixen seguramente no punto anterior é que para cando afirmas certas cousas tes que estar moi seguro do que dis. Entonces, cando eu poño en duda de si sabes algo acerca da xestión económica municipal, non é que te este nin menospreciando, nin insultando, como queres facer ver. Vale. Con respecto a todo o que ves dicindo de que o expediente está mal tramitado, das obrigas sin crédito que non hai como fundamento nestos informes, e antes cando decía que isto máis que un debate político era unha forma de encauzar esta situación dende un punto de vista económico e dende un punto de vista técnico, quizás o que estás facendo é querendo tumbar o traballo do Departamento Económico deste Concello, porque en estes informes non hai unha visión política, non é o que eu queira, nin é a miña modificación de crédito, nin a min me tumbaron ningunha modificación de crédito. O que ti estás vendo como algo personal hacia este equipo de goberno está afectando a moitos terceiros, a moitos proveedores e a moitas persoas no camiño. Entonces, a modificación de crédito non é miña, nin é para min, nin é para gastos meus, nin deste equipo de goberno. Non te equivoques, porque non é así. Entonces, quizá o que está equivocado da forma de expresarse eres ti e non son eu. E nada máis. Gracias, Vanessa. Bueno, eu, despois do comentado por Vanessa, pouco podo aportar. Solo dúas mencións, se me permites, Javier, máis alá de que podemos compartir posiblemente bastantes cousas. Javier e Sergio, Sergio, ti primeiro tes que saber que este equipo de goberno políticamente non decidimos nada en estes asuntos. Políticamente. Non sei, isto se fai unha valoración técnica, a ver, pero por favor, pero o último que ten a palabra son eu creo que non te interrumpín. E, polo tanto, creo que debo de ser o último en pechar o pleno, se me permites. En todo caso, nos facemos o que técnicamente se nos recomenda. Nos non facemos ningún capricho, ni moito menos. E despois, bueno, con respecto a Javier, que dices que hoxe deberíamos de estar debatindo os presupostos 2026, posiblemente tamén estea de acordo. De feito, nós estamos preparando o ano 2026, xo estamos preparando, e de feito estamos regularizando a situación económica para que en 2 meses este perfectamente definido, levar o presuposto 2026. Todas estas incidencias que están xurdindo partiron da base, e isto tamén hai que dicilo, de que un grupo político, neste caso, pois somos no seu conxunto, non sei se Sergio, creo que un tal Enrique me parece que presentou unha alegación, ese tal Enrique no seu momento foi concelleiro, non se fixo ningunha cousa distinta que cando foi el concelleiro, é dicir, corríxeme, Dolores, se estou dicindo algunha, pero aproximadamente en diciembre, exactamente igual que cando esa persona que presentou alegacións, pois bueno, pois agora puxo en duda precisamente pois este expediente. Dito isto, pouco máis hai que ver. Eu entendo que somos o que busca é que este goberno teña os atrancos económicos necesarios para poder non avanzar. Bueno, nós estamos traballando xunto cos traballadores técnicamente o que se nos recomenda precisamente para axustar o 2024 aquilo que non se quixo aprobar naquel momento e sobre todo esa alegación de Somos. Segundo, o presuposto 2025 foi aprobado porque queríamos regularizar precisamente as contas o máximo posible, que fosen o máximo de transparentes, así o fixemos. Vila García aprobou o presuposto un mes antes que nós, é dicir, tampouco, é dicir. E terceiro, bueno, pois estamos preparando o presuposto 2026 para que en xaneiro posiblemente poidamos aprobar o presuposto 2026. Iso quere dicir que si
si todo discurre con normalidade, o Concello de Ribadumia a finales de xaneiro 2026 deberíamos de ter a situación económico-administrativa, entendo que o día. Por lo tanto, estamos dando, eu creo que pasos importantes. Vale. Dito isto, Javier, e ti que eres coordinador comarcal do PSOE, a día de hoxe, cantos gobernos socialistas da comarca aprobaron os presupostos que deberían de estar hoxe ou a 31 de diciembre aprobados? Cantos? Eres coordinador comarcal, entendo que debes de coordinar que o resto dos concellos tamén presenten as contas en tempo e forma. Cantos gobernos socialistas da comarca, incluso se queres ir fora da comarca, pero da comarca, que eres o coordinador comarcal, cantos aprobaron o presuposto 2026? Eu, que me conste, non sei se hai algún ou non hai algún, que me conste. Sabes que pasa? Que Feijóo está pidiendo a dimisión de Pedro Sánchez por non aprobar os presupostos. Eu non piden a túa. Hombre, é que solo falta que despois de non aprobar, Javier, solo falta que despois de pero solo falta que despois de 3 anos a comparación, pero a comparación é enorme, Javier. A comparación é enorme, é dicir, 3 anos sin aprobar os presupostos, 3 anos sin aprobar os presupostos, este creo que é o 4º ano que non ten trazas de aprobar os presupostos e ti queres nos comparar a il que estamos deixando. No. É dicir, que está pendiente o 2026, o único presuposto que está 2026, é dicir, o Concello de Ribadumia, pero Javier, pero o Concello de Ribadumia só lle falta por aprobar o presuposto 2026 que non hai ningún concello da comarca do PSOE que o teña aprobado. E ti queresme comparar o goberno de Pedro Sánchez? A ver, vamos a ver. Eu creo, Javier, que non hai, vamos a votar o punto porque, o sea, é que pode sonar a risa, Javier, que nos estés comparando co goberno de España despois de levar 3 anos sin aprobar os presupostos e nós xa estamos traballando no ano 2026. Bueno, por bastante menos xa dimitiron algúns, por bastante menos xa dimitiron algúns, é dicir, xa houve unha presión enorme, efectivamente, é dicir, sin ningún tipo de dúda, pero non hai unha visión lógica ou é facer trampa. A ver, pero vamos a ver, Javier, ti crees que nos podes comparar ao Concello de Ribadumia? Temos os presupostos 2024 aprobados, 2025 aprobados, o presuposto 2026 en marcha, pero os gobernos, pero cal é o problema? É dicir, ao non ter maioría absoluta que non se poden aprobar os presupostos. Estásme dicindo que ao non ter maioría absoluta que non hai por que aprobar os presupostos? No, eso estou dicindo o contrario, de que tendo maioría absoluta debería desaprobar. Eu creo que debería de facer unha reflexión, pero debería de facer unha reflexión. Javier, eu creo que debería desde facer unha reflexión en profundidade cando falades do goberno de España. É dicir, eu creo que ti mismo deberías de ser o primeiro en insistir ao goberno de España que o teu presidente, vamos, que dimita. Pero bueno, vamos a votar este punto da orde do día, que é o expediente 268/2025, modificación de crédito. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois nada, damos por rematado esta sesión extraordinaria e urxente.